Que tal, saúdos? O programa desta noite de Orixe e Calidade ten a vista posta en dúas festas. Na da Festa do Viño do Rosal, que se acaba de celebrar nesta pasada fin de semana, e na Festa do Albariño de Cambados, da que xa coñecemos o programa completo. Póñanse cómodos que comezamos. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Esta semana viaxamos ata a subzona do Rosal da denominación de orixe Rías Baixas. Naquela localidade celebrouse na pasada fin de semana a súa Festa do Viño. Levan xa 27 edicións e nós, por suposto, non nos la quixemos perder. Milleiros de persoas participaron na 27ª edición da Festa do Viño do Rosal, celebrada na pasada fin de semana naquela localidade do Baixo Miño. Os caldos desta subzona da denominación de orixe Rías Baixas vestíronse de gala nun evento no que participaron 10 adegas. Esta cita converteuse xa nun imprescindible non só para os amantes do viño, senón tamén para todas aquelas persoas que queiran gozar dunha agradable xornada desfrutando da gastronomía e tamén dos caldos de Rías Baixas. Este ano, a encargada de dar o pistoletazo de saída á festa foi Almudena Alberca, a primeira Master of Wine de toda España. Tan só 380 persoas no mundo ostentan este título, que acredita quen o posúe como experto no campo vinícola. No seu pregón recoñeceu o seu gusto polos viños brancos de Rías Baixas, segundo explicou, diferentes os de Castela e León, lugar no que vive na actualidade. El vino de esta zona y este lugar siempre huele a bosque de eucalipto, a mar, pero también a heno y a tierras verdes. Y en boca siempre es salado, es queso de tetilla, es pan de millo, es almendra, es bica, es marisco, pimiento, granito y aguardiente, claro está. Y en retronasal siempre me trae el sonido de las gaitas, el viento, las olas y los consuros. Ese por el que tal vez me quedé aquí en parte siempre atrapada. No seu discurso falou do seu estreito vínculo con Galicia e logo dixo o que sempre volve unha terra, recoñeceu que por unha outra razón sempre a cativa. Esta tierra realmente, no sé si porque tenéis marcado el camino con conchitas desde mi casa hasta aquí o porque hay faros en cada esquina, o porque aquí está el fin del mundo conocido, en Finisterre, ¿no? El caso es que por lo ponéis fácil con tantas señales. Y por saudade o por morriña siempre acabo volviendo a esta tierra y a Galicia. Y no lo digo por decir, no, habiendo viajado por todo el mundo y conociendo gentes y lugares diversos, siempre acabo volviendo y caigo una y otra vez en estas redes. He tenido ya 3 jefes y hasta 2 novios gallegos. Bueno, será porque vengo de una tierra donde los campos son planos y amarillos, muy castellana,
y la razón por la que me gustan las costas verdes y las montañas y los valles. No acto de inauguración tamén se presentou a confraría dos cavaqueiros do Viño do Rosal. O colectivo está creado por 9 adegas da zona pertencentes todas elas a Rías Baixas. Coa confraría preténdese enxalzar a calidade do viño producido no Rosal e amparado baixo o selo de calidade da denominación de orixe. Na súa posta de longo designáronse os primeiros cofrades do colectivo. Tamén foi nomeado presidente de honra Santiago Ruiz, un veterano viticultor que innovou empregando o aceiro inoxidable xa nos anos 80. A súa filla foi encargada de recoller o recoñecemento. El era un innovador, un avanzado, él hacía 200 botellas o 300, hacía vino de casa, pero al jubilarse de sus trabajos que tenía en Vigo, decidió, y tenía más de 70 años ya, en los años 80, decidió hacer una pequeña empresa. Tenía más tiempo y dijo, pues ahora voy a hacer una pequeña empresa para poder comercializar el vino. Entonces, con amigos y con muchos amigos y familia, pues hizo una pequeña empresa. Entonces, pasó de hacer el vino en madera al acero inoxidable, que fue un boom, porque en los años 80 la gente decía, algunas si estaba loco, que vinos iban a ser aquellos que no estaban por madera, ¿no? Na xornada inaugural tamén participou o conselleiro do Medio Rural. José González entende que o sector vitivinícola galego pasa por un bo momento, pero que aínda quedan cousas por facer. Considera que agora é o momento de mellorar a planificación do sector coa creación dun plan a 3 bandas que implique non só o Departamento de Medio Rural, senón que tamén as Consellerías de Economía e de Cultura e Turismo. O viño sempre está presente en 3 ámbitos. Por iso temos a necesidade de unir eses 3 ámbitos clave: o medio rural, o turismo e a economía. Todos xuntos, viticultura, bodegas, enoturismo, gastronomía, todas elas son palancas de dinamización do territorio, sempre cun valor engadido que ten que chegar a todos os elos da cadea de valor. O viño ten que pagar as bodegas e tamén lle ten que pagar os viticultores. E a Xunta, señoras e señores, tal como tivo ocasión de anunciar o presidente da Xunta fai 2 días nas catas do viño de Galicia, vai poñer en marcha o plan de dinamización das comarcas vitivinícolas galegas, tamén das Rías Baixas e desta subzona magnífica do Rosal. Engadiu que a Xunta o que pretende é aportar os fondos necesarios e coordinar o sector, pero que sexa este o que decida o seu futuro. En definitiva, un plan integral que nos permita aliñar todas as axudas públicas ao que decida o sector. Unha estrategia en común que atenda a necesidade e particularidade de cada un das denominaciones de orixe galegas. Segundo detallou o conselleiro, a estratexia pasa por reforzar a imaxe de marca do viño galego, impulsar produtos turísticos que lle dean valor engadido ao sector, incrementar a formación e a innovación e, por último, fomentar a calidade paisaxística e medioambiental dos espazos onde se producen os caldos galegos. Bueno, pois aproveitando a festa do Viño do Rosal, tamén visitamos unha adega daquela subzona. Falamos de como vai indo a campaña e tamén coñecimos algunhas innovacións tecnolóxicas, entre elas unha máquina para as intercepas. Nos viñedos de Lagar de Fornelos, no concello do Rosal, a innovación está moi presente. Na adega incorporaron ao seu traballo diario unha máquina para as intercepas. Esta ferramenta funciona a través de sensores acoplada a un tractor. Buscamos, a verdad, que 2 cosas. Unha, que se pode utilizar en cepas novas que fagan unha boa labor. Segundo, que como vos fixades, pues, fai varias labores a veces, o sea que sega a erva do medio e leva as 2 calles, para poder facer unha labor pois o máis rápido posible, digamos, o sea que ten que ser unha labor que sea tamén relativamente rápida, ¿no? Os avances tamén están presentes a hora de mimar as viñas tentando reducir o impacto ambiental derivado da plantación. Este ano a campaña veu marcada polas condicións meteorolóxicas. A finais de abril, a Sarabia sorprendeu os viticultores. Había 2 décadas que os viñedos desta zona non se habían afectados por este fenómeno. Este ano, ao principio, hubo algún problemita de granizo, que iso sí que suele pasar pues cada 20 anos. Creo que a última vez fora aproximadamente fai 20 anos. En algunha zona por onde pasa, porque o pedrisco pues, suele avanzar de unha forma bastante clara, ¿no? O sea, non afecta a unha zona moi amplia, pero sí por onde se vai desplazando vai facendo un daño en algúns casos bastante importante, porque pode chegar hasta un 30%, incluso algunha finca de algún veciño, pues incluso o 50%, ¿no? Pero logo en xeral, pois a mellor a 500 metros así xa os danos pois dun 1%, un 2%, que prácticamente non son
importancia. Despois deste contratempo, a falta de calor marcou as últimas semanas. A cantidade de produción é algo menor que o ano pasado, calculan que no entorno a un 10 ou un 15% menos. Naceron menos acios e, ademais, algo máis pequenos. Ademais, na floración, houbo algo de escorregamento. Agora os viticultores poñen especial atención á ameaza do oidio. Sin ser unha zona donde o oidio era habitual, ahora xa comeza a ser destes últimos anos, sobre todo pola subida de temperaturas, pues ter algún problemilla. O sea que hai que estar moi atentos aos focos e tratar. Logo, en canto a fungos, en canto a insectos, pois tamén estar moi atentos ás curvas de vuelo para tratar de forma efectiva contra a polilla. Noso que estamos facendo estes últimos anos é pois utilizar sistemas que sean bastante cuidadosos ca natureza e co propio viñedo, evidentemente, pois utilizando confusión sexual, por exemplo, pa polilla. No sector tamén están moi atentos á cochinilla. A súa poboación vai se incrementando nesta subzona do Rosal. Especialmente máis no Rosal, no condado pegado ao Miño, máis que no Salnés, pero tamén ali xa comeza a aparecer, quizá porque tamén ese cambio, ese aumento de temperaturas o favorece. A veces pensamos que o dano que produce a cochinilla pois é a fumagina, digamos, pois o aspecto que se forma na melaza que segregan e despois o hongo pois se pon dese color oscuro que todo o mundo conoce cando as ven, pero se realmente chegamos a ese punto, a cantidade de cochinilla é moi alto. Entonces, o problema é que é transmisora de outras enfermedades. Outra das ameazas que tampouco perden de vista nesta subzonada de Rías Baixas é o mosquito verde, aínda que a súa incidencia é moito menor. Neste momento tan crítico da vide, é conveniente protexer o viñedo contra ataques de mildeu e oidio cun fungicida persistente que actúe contra as dúas enfermidades e non dañe a floración. Debemos estar atentos tamén á polilla do acio, controlando o seu voo para un posible tratamento. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. É dunha festa que xa rematou a outra que está a piques de arrancar, a do Albariño de Cambados. Vai comezar o vindeiro 31 de xullo coa implicación de 44 adegas. Na parte cultural xa se coñece o completo o programa de concertos. La Mala Rodríguez e tamén Sinestro Total completan o cartel dos eventos. O Concello de Cambados deu a coñecer a totalidade dos eventos que se levarán a cabo na 67ª edición da Festa do Albariño. Un festexo especial xa que este ano estrea o recoñecemento de Festa de Interese Turístico Internacional. É a primeira vez que esta festa é Festa de Interese Turístico Internacional, o sea que vai a ser a primeira edición na que por fin poidamos decir que a Festa do Albariño ten este carácter. As festas comezarán o mércores 31 de xullo co pregón a cargo de Salvador Cores, o Manso, e rematarán o domingo 4 co espectáculo pirotécnico. Serán 5 días con diversas actividades como espectáculos pranenos, orquestas de mércores a sábado e diferentes concertos como de Luz Casal e Cora Velasco. O prato forte será o sábado 3 coas actuacións de Sinistro Total e a Mala Rodríguez. E na Praza de Fiñáns, que, bueno, esta é a gran novedade, digamos, do concerto, haberá 3 actuacións, comezarán ás 9:30 Los Pablos, que sabedes que é un grupo daqui da comarca que cumple 20 anos, despois ás 10:30 estarán Sinistro Total, que, bueno, sí que é verdade que estuveron en Cambados, pero fai 28 anos, non no 91, nun concerto de pago que houbera no antigo campo da Mercede, e despois rematará ás 12:20 Mala Rodríguez. Ademais das actividades culturais e musicais, non poden faltar aquelas relacionadas co protagonista das festas, o Albariño. Nesta edición participarán 44 adegas das 5 subzonas de denominación de orixe Rías Baixas. Este ano van participar 42 casetas, que son 44 adegas, as que van formar parte das casetas e de promoción dos seus viños. A maior parte son daqui da zona do Salnés, pero temos adegas de outras subzonas. No concurso participan adegas de as 5 subzonas de Rías Baixas, tanto da subzona do Ulla, Condado, Rosal, Sotomayor e, por suposto, do Salnés. As casetas abrirán do día 1 de agosto ao 4 en horario de mediodía ata as 3 da mañá. O sorteo dos stands terá lugar o martes 23 ás 7 da tarde. Ao igual que no pasado, repartiránse 36.000 catavinos, pero este ano sen cordel por recomendación médica. Unha das novidades desta edición é que as catas celebraránse os xoves e o venres en lugar da fin de semana. As catas están formadas por 20 catadores, 10 son do panel daqui de cata de Rías Baixas e outros 10 catadores son dun panel externo, formado por periodistas
por críticos, por xente experta do viño a nivel nacional e internacional. Entonces, as catas cámbiase para xoves e venres por un motivo. A maior parte dos catadores, por disponibilidade, dadevos de conta que estamos en época estival, en época de vacacións, o fin de semana moito se lle complicado, entonces por facilitarlle o seu traballo, facemos as jueves e venres. O Consello Regulador tamén organiza o Túnel do Viño. Nesta experiencia participarán 55 adegas con 156 marcas. Estará aberto do día 1 ao 4 de agosto en horario de 12 a 2:30 e de 19 a 21 horas. Agas o sábado á tarde, que estará pechado. O prezo é de 15 euros. A atención vai estar feita a cargo de sumillers e ali vamos poder degustar todos os tipos de viño destas 55 adegas que forman parte do Túnel do Viño. O Túnel do Viño, para os que o non conozcan, é unha experiencia única e unha experiencia importante para poder catar de unha forma xa máis profesional e degustar un pouco toda a tipología de viños que se fan en Rías Baixas. O domingo 4, no xantar popular que se celebrará no Pazo Torrado, coñeceranse os viños gañadores desta edición e ademais entregarase unha folla de ouro ao escritor xaponés Takekazu Asaka. Ante a afluencia de visitantes, o Concello reforzará os servizos de limpeza, sanitarios e de seguridade. Todo estará a punto para gozar dunha festa de interese turístico internacional. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuído por Soaga. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. E agora repasamos outras noticias de interese do sector vitivinícola. Francia tamén terá Albariño. Burdeos, a rexión vitivinícola máis importante do mundo, deu o visto bo ao cultivo desta uva. A intención é atopar variedades que se adapten con máis facilidade ao cambio climático. A medida contou co respaldo unánime do comité despois de que presentaran a proposta ao Sindicato Vitícola das denominacións de orixe Burdeos e Burdeos Superior. Agora a aprobación definitiva dependerá do Instituto Nacional das Denominacións de Orixe. Así as cousas, a intención é incluir ata 7 novas variedades de uva, entre as que estaría a Albariña. As primeiras plantacións serían de carácter experimental, pero xa se poderían realizar na campaña do vindeiro ano. Nun principio, os viticultores están limitados a un 5% da superficie da súa plantación e un 10% do cupaxe para ter dereito a poñer a indicación xeográfica nas súas botellas. Os ensaios terán unha duración de 10 anos por variedade e o nome das experimentais non poderá aparecer nas etiquetas dos caldos do selo de calidade. Expertos do sector aseguran que esta medida de Burdeos non debe ser interpretada como unha ameaza por parte dos viticultores galegos. Hai que ter en conta que o 80% do albariño que se vende polo mundo está producido en Galicia. Outros países como Estados Unidos, Australia, Nova Zelanda, Brasil ou Inglaterra xa levan anos apostando por esta variedade. O Pazo de Quián, en Sergude, acolleu a semana pasada a entrega de premios das Catas de Galicia 2019, un acto que acudiron centos de profesionais do sector agroalimentario galego e que estivo presidido polo titular da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Tras un breve vídeo explicativo sobre o proceso de recollida e avaliación de mostras para as distintas catas, procedeuse a entrega de premios da 21ª Cata de Augardentes de Galicia e a 8ª Cata de Licores Tradicionais de Galicia. Foron un total de 40 as mostras valoradas polo
xurado de cata escollido para a ocasión. Máis concretamente presentáronse 14 mostras da indicación xeográfica Bagazo de Galicia, 15 de licor de ervas de Galicia e 11 de licor café de Galicia. No caso da 21ª cata de augardentes de Galicia, os destilados gañadores foron os seguintes: Pote de Ouro, Vedrado Ulla de augardentes de Galicia, Pote de Prata, Pazo de Señoráns de Pazo de Señoráns, Pote de Bronce, Fontefrade de Pazo de Valdomiño. A 8ª cata de licores tradicionais de Galicia galardoaron un total de 5 destilados, 3 de licor de ervas de Galicia e 2 de licor café de Galicia. Así, no caso dos primeiros, cuxos galardóns entregou o vicepresidente do Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, Miguel Oliveira, os vencedores foron os seguintes: Pote de Ouro para Pazo de Viña Costeira, Pote de Prata para Quenza de Custom Drinks, Pote de Bronce para Segrel de Adegas, Pablo Padín. Finalmente, os dous destilados gañadores na categoría de licor café de Galicia foron o Pote de Ouro para Terras del Antaño de Viña Cartín e o Pote de Prata para Pazo Valdomiño de Pazo Valdomiño. O xurado que valorou as mostras coincidiu en encomiar a alta calidade de todos os destilados presentados a concurso. Dende o Consello Regulador felicitaron a todas as empresas vencedoras. Ao mesmo tempo animaron o resto de inscritos a seguir participando neste tipo de certames, xa que poñen en valor a calidade das augardentes e licores tradicionais de Galicia. A gala de entrega dos premios das catas de Galicia finalizou cun completo ágape, no que se degustaron distintos pratos con produtos agroalimentarios con indicativo de calidade e orixe. Non faltaron tampouco os cócteles elaborados con augardentes e licores tradicionais de Galicia. Deles encargouse o barman Anxo Camiña, que ofreceu 2 deliciosas propostas ao numeroso público asistente. A denominación de orixe Rías Baixas vende a asinar un convenio coa Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía para desenvolver accións de internacionalización. O acordo enmárcase no seo do Plan Internacional de Promoción da Cámara de España, dentro do Programa Operativo de Departamento de Comunicación Crecemento Intelixente, cofinanciado polo FEDER 2014-2020. Isto permitirá acceder ao cofinanciamento ofrecido polos fondos europeos, que acadan 80% dos gastos para a realización dunha misión inversa de importadores de viños de Centroamérica. A actividade realizarase no mes de setembro e contará cun orzamento de 30.000 euros, dos que 24.000 procederán de fondos FEDER. Os 6.000 restantes achegaraos ao Consello Regulador. Pois ata aquí o programa de hoxe de Orixe e Calidade. Xa saben que o vindeiro xoves teñen aquí en Canal Rías Baixas unha cita con toda a actualidade do sector vitivinícola e, por suposto, con Alba García logo dunhas merecidas vacacións. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor fungicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuído por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.